Este é o lazo violeta que lucía hoxe o Concello de Carballedo na súa fachada. Unha mostra máis nestes días para apoiar a loita contra a violencia de xénero. O Concello de Carballedo, igual que outros organismos e institucións, súmase á declaración do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, que se celebrará este domingo día 25. Entón, o Concello que fixo foi instalar, como podedes ver na fachada do Concello, instalou un lazo xigante de color violeta, pois que simboliza a loita contra a violencia de xénero. Instalámoslo hoxe pola mañá e estará ata o domingo. A maiores colocaron esta mesa con follas en branco e un bolígrafo enriba coa finalidade de que se vayan enchendo nos vindeiros días. Para que todos aqueles veciños e veciñas que o desexen, pois nos deixen algunha frase ou algún desexo da loita contra a igualdade, da loita contra a violencia de xénero en favor da igualdade.